Boas noites, estamos aquí por fin, sei que non me agardabades tan pronto este setembro, sei que vos tiven así un pouco abandonados polo verán. Gustaríame poder decir que estiven de retiro espiritual, pero o máis correcto sería decir que estiven de retiro material adicándome a cousas mundanas e moi simples, porque de vez en cando hai que poñer os pés na terra, que non todo é misticismo e espiritualidade, e hai que ir encher a conta bancaria. Non, non, a ver, estiven solucionando, o sea, estiven mellorando a saúde da miña conta bancaria, é dicir, estiven traballando, pero aínda non me deu tempo a pensar en que invertir. Podía invertir en pagar o de StreamYard e quitarnos de aí o logo, pero bueno, tampouco me molesta moito, non pasa nada. Gracias. En fin, este é o directo de Bibliomancia no que facemos a lectura das enerxías que se van a presentar no mes de setembro. Xa estamos a día 10, non? O mes de setembro xa vai un pouco avanzado, pero bueno, non hai por que preocuparse, aínda queda moito mes. Sei que xa cara a finais de agosto, principios de setembro, todo o mundo empeza a sentir que hai como un cambio estacional, non? Como que xa estamos como en modo outono. Están as vibras de outono aí, aínda que o verán non remata ata o 21, 22 de setembro, non? Estamos neste tempo que chaman os alemáns, que din os alemáns que é o Altweibersommer, o verán da vella, donde parece que toda esa enerxía e vitalidade do verán, non? Pois vai tomando calma, parece que o mundo vai a dormir unha sesta, non? E se vai calmando, e tamén están tamén, bueno, pois as froiteiras e os cereais preñándose, non? De semente. O verán remata o 21, que é a última festa da miña aldea ata maio, di Blanco Loureiro, pois sí. Pero bueno, estamos en, eu sinto que así, en xeral, está a xente xa como en vibras outonais, tamén porque o clima que tivemos estas últimas semanas pois acompaña, non? Arrefriou o tempo, temos chuvias, faltanos xa o vento do outono, pero parece que como que está aí, empezan as árbores xa empezan a murchar algunhas follas, hai algo que nos di que xa non estamos na plenitude do verán, non? Entonces, non sei se é que me pasa a min soa, creo que lle pasa a máis xente que nesta época como que se sinte moito esa enerxía de cambio, non tanto na primavera ou xa de outono cara a inverno, pero nesta época sí que hai algo no ambiente, non sei dicir o que é, igual simplemente é que me gusta esta época, non? Que se fai notar? Tamén é porque pois hai un corte, non? Despois do verán, pois comeza aquí setembro, período escolar, período, bueno, todo o mundo volve á rutina invernal, non? E iso en xeral, pois notase. Xa non é só unha cousa do cambio que se pode ver na natureza, sino que os nosos ritmos tamén civilizados, eh, pois fannos sentir, non? Ese cambio, esa volta ás rutinas e tal. Eu notaba máis no cole no inste o cambio, agora non noto nada. Pois sí, claro, depende depende das vidas de cada quen, non? Sí, é verdade que cando eres estudiante, cando estás no cole, notase moitísimo, e cando eres papá, pois tamén o notas moito, porque a volta ao cole é como unha volta, é como a Costa de Xaneiro, non? Cos desembolsos que hai que facer, o estrés de comprar as mochilas, aturar as exixencias dos profesores, que eu creo que cada vez exixenlle máis aos peques, non? Xa van con listas de cousas que levar antes de ter comezado o colexio, en fin. Pero isto non é o Xoves ás Bravas, isto é Bibliomancia. Hoxe imos a facer, se nos dá tempo, tamén un pouco de cartomancia, vou a sacar as cartas. Boas noites, María Levo. E cando és mestre de pai, nin imaginas. Sí, exacto.
E iso, se nos dá tempo, vou sacar as cartas. Non sei se o Lenormand ou se me atrevo co Radiant. Non sei que facer. Xa veremos contra o final deste directo. Pero antes de comezar, quería facer unha aclaración que xa escribín algunha vez no meu Facebook e que moi sabiamente comentou Ana Moura tamén no meu Facebook, nun comentario, sobre este tipo de artes adiviñatorias, sobre os oráculos, sobre a crenza ou non crenza na astroloxía, nos horóscopos ou nas fases da lúa. Quero facer esta aclaración porque moitas veces confúndense termos de cousas ou non se entende moi ben por que fago isto. Principalmente porque me gusta. Seguidamente, porque non só se trata de investigar como foi no pasado, senón que eu creo que é importante tamén participar un pouco do xogo cos oráculos para entender como funcionan desde dentro, para entender se hai certas realidades tangibles cando se empregan. E hainas, a verdade é que as hai. Isto non quere dicir que cando eu fago unha tirada de tarot ou cando facemos este xogo da bibliomancia me vai a rexir toda a miña vida, todas as miñas decisións polo que saíra nas cartas ou polo que saia agora, por exemplo, cando abramos o diccionario. Non? Eso cada un que o entenda como queira, pero o que non quixera eu é que bueno, a ver, que no vai tomar como algo banal e risible vai no facer, pero os que estades aquí e vos interesa, pois metedevos un pouco no xogo, vale? Creo que podía dicilo mellor e máis profundamente, pero hoxe non estou moi inspirada, Ainda, o meu cerebro aínda non asentou no novo ritmo que me toca. Así que imos sen máis a comezar con bibliomancia. Sabedes que aquí utilizamos 3 libros, un diccionario xerais da lingua galega, e este, non me xulguedes, era o que tiña eu na escola, e como leva moitos anos comigo, creo que é o que mellor se adapta a min para transmitirme algo. A miña Biblia na Carcolunga, que tamén é a que me compraron para o colexio, é a Ilíada porque tiña que probar con Homero. Vale, entonces, o primeiro que facemos sempre é coller o diccionario de galego e sacar unha palabra, que é a palabra clave que nos vai a dar o marco e o contexto para completar a lectura destas enerxías deste tema. Antes diso, que non me deixastes nada polo chat, vamos a poñer un pouco de música tamén, porque hai que entrar. Boa noite, Luz de Tea, para a véspera do inicio. Entonces, bueno, pues vos se asusta máis. Vos, pois, entrade neste xogo, tomade un momento, inspirade, pensade en setembro, en todo o que vos agarda, así, mandádeme as vosas vibracións, con toda a enerxía de todos os que estamos aquí, pois vamos a escoller a palabra que vai a definir as enerxías de setembro. Vou marear un pouco o diccionario, porque se non sei exactamente por onde estou, despexamos os ollos, mareamos un pouco. E agora bueno, a palabra que saiu é folgar, non traballar. As fins de semana son para folgar, sinónimo descansar. Estar un terreo de labor sen cultivar durante un ano. Non minto, Yo esto salió en folgar. Fai gracia, obviamente fai gracia. Porque o remate que traballar o domingo e folgamos todo, vai me tocar outra temporada e folgar.
Bueno, sí, la palabra folgar. Bueno, se lembrades das outras lecturas, tiñamos xuño, xullo e agosto. Agosto falábanos de forza, dunha última carreira que había que dar. Tiñamos dun xuño tamén de paso cara adiante sen temor, dun xullo no que había tamén bastante batalla entre o que deixábamos atrás e o que collíamos novo. Agosto falábanos de dar ese último empuxón e agora setembro folgar. Folgar. Realmente o que hai que facer nos días do verán da ver, nestes días finais de verán, ou se chegues a data do San Miguel, chama o outro indiano en Francia, ou verán, o pequeno verán do San Miguel, non? Estes días niños que sacaban as labores do campo, que ainda non empezou a rudeza do inverno, que cando si descansan os labregos, pero xa empeza a haber que preocuparse polas labores invernais, fiar, tecer, ir preparando as cousas. En setembro parece que vai a ser, polo menos, un mes relaxado, segundo o Dicionario de Lingua Galega. Faime gracia, eu ás veces digo, contamino estas lecturas coa miña propia vida, porque folgar define exactamente estes días que me tocan. Tamén pode ser este folgar no sentido de coller folgos. Viñamos de facer ese sprint, ese esforzo polo verán, se tiñades moitos proxectos, se estades así como a mí un pouco a tope sin vida. E agora é un momento de repousar, de coller folgos, de respirar con calma, porque necesitamos recuperar. Entonces, está ben, folgar, perfecto. Deixamos o dicionario e agora tócanos a Biblia. Aquí xa entramos en terreos farragosos porque para poder facer unha lectura bibliomántica da Biblia necesitaríamos coñecer moi en profundidade cada parte, cada texto, cada interpretación. Entón, a min ás veces dificultase un pouco. Por iso, normalmente ao día seguinte sempre o escribo despois dunha noite de reflexión ou duns días no meu Facebook, vale? Porque ás veces teño que reler ben a pasaxe para poder entender. O verán remata cando xa non tes que pedir permiso para entrar na praia das catedrais. Tamén é outra maneira de medir o remate do verán. Aquí remata o verán coas festas do 8, coas festas de Ribadeo. Era a última festa antes do inicio de curso, para mí sempre foi como o remate do verán. Vamos seguir, folgar, que pode calgar con folgar? Saliranos algo redondo na Biblia? Non sei. Ou Marea la Ferrenta, non sei exactamente se estou no Antigo ou no Vello Testamento. Aquí poderíamos introducir tamén outro elemento de azar, non? Sacar uns dados e darlle un número de voltas según que salirán os dados, pero non vou explicar máis. Imos preguntarlle. Veces faz Concho. Bueno, a parte que saiu é a expulsión dos vendedores do templo. Chegaron, coñecedes, non? Chegaron a Xerusalén, entrando no templo, e puxose a expulsar os que ali vendían e compraban, derribou as mesas dos cambistas, os asientos dos vendedores de bombas, non permitía que ninguén transportase objetos polo templo, enseñábos e dicíalles: non está escrito que a miña casa será casa de oración para todas as xentes, pero vosotros convertedes nunha cova de ladrón. Chegou todo isto ao oído dos príncipes e sacerdotes e dos escribas buscaban como perdelo, pero temíanlle
Bueno, en fin, a Biblia dinos que temos que interpretar esta pasaxe. Pois podíades decir antes que estaba moi alta a música, non? A ver, así. Vale. A expulsión dos vendedores no templo, xunto co folgar. Vou apuntar. Bueno, eu diría que co axetreo destes últimos meses. Agora escoitádesme ben. Igual lle teño que subir ao micro, Non, baixei a música non pode ser igual porque a baixei. A ver, o axustes subo ao micro. Bueno, debería estar agora amañado. Expulsión dos vendedores no templo. Como interpretar isto? Os fantasmitais, que sempre me axuda. Non sei onde andar a metida. Eu diría que, non, porque isto dos mercaderes no templo soname a moito balbordo mundanal de material. Estes igual, xa que imos folgar, que ese folgar sexa tamén para expulsar todo ese balbordo interior que temos sempre. Centrarnos un pouquiño no que é menos material, ir un pouco cara a nós mesmos, sacar todo iso que nos perturba e que fai que non sexamos nós. Que moitas veces preocupámonos por cousas tan banais e pelexamos por cousas tan banais e molestámonos por calquera pequena minucia que nos fai estar crispados sen necesidade. Nós somos mellores que iso. Entón, podemos expulsar todo ese balbordo. Podemos interpretar iso así? Que vos parece? Creo que non é mala interpretación, non? E agora imos á Ilíada. A Ilíada tamén voulle dar unhas cantas voltas. Di Blanco Loureiro. Eu vexo como un sinal para deixar de vender os teus ideais por cartos e buscar un traballo no que te realices máis. Tamén é outra maneira de velo. É unha boa maneira de velo. Pasa que está un pouco difícil iso nos mundos de hoxe. Non venderte, non vender ideais. É un pouco difícil iso nos mundos de hoxe. Entonces tamén está esta cousa de, bueno, o traballo é un medio para
achegarme máis á miña realización persoal. O que pasa é que nese camiño podemos perdernos. Entonces temos ao mellor que volver a dar marcha atrás e recuperarnos, ¿no? Tamén podemos entenderlo así. Sobre todo os que escollimos carreiras de humanidades. Pero creo que me estou proxectando. Pero para iso son estas lecturas, son xerais, pero despois cada un interpretas para sí. Entonces está ben que te proxectes, está ben que aportes. Imos pola Ilíada, que non sei eu se moito descanso a ver a Ilíada, a ver que nos conta por aquí. Este libro creo que está un pouco viciado, porque creo que sempre me abre máis ou menos polo mesmo sitio. Non acabo de conectar de todo coa súa enerxía. A ver. Bueno, mira, ves, de verdade que ao final nestes directos todo cadra. Caio na Rapsodia 4. E xusto nun parágrafo que comeza así: mentras se ocupaban de curar a Menelao, valente na pelea, chegaron as hostes dos escudeiros teucros, vistiron aqueles a armadura e xa solo pensaron no combate. Digamos que primeiro curarse como a Menelao e despois a seguir loitando, non? Creo que é a interpretación máis literal, máis simple que se pode facer, pero ás veces na sinxeleza está tamén o correcto. Que a Rapsodia 4, por certo, é Agamenón cando revisa as tropas, Agamenón revisando as tropas. Entonces non houberades visto que o divino Agamenón se durmira, temblara ou evitara o combate, pois iba presuroso á loita onde os varóns alcanzan a gracia. Pero bueno, vámonos a quedar co primeiro parágrafo onde caeu xusto o meu dedo, onde di: mentras se ocupaban de curar a Menelao, valente na pelexa, chegaron as hostes dos escudeiros teucros, vistiron aqueles a armadura e xa solo pensaron no combate. Entonces, despois de probar, de recuperarse, de curarse, pues despois hai que volver á loita. Despois de recuperar o camiño a donde íbamos, que nos perdimos con tanto ruido, con tanto mercadeo, con todas as preocupacións mundanas, esquecimos o noso interior e os nosos ideais. Unha vez que clarificamos todo iso, xa é cando temos que sair ao combate. Pero non antes, porque a ver se vamos ir aí, darnos de hostias por algo que non vai con nós. Ás veces, certo que ás veces atopámonos loitando por cousas que en realidad non van con nós. Diz, pero que estou facendo aquí? Non entendo que como acabei aquí metida ou metido. As paixóns tamén son distraccións mundanas. Pois sí e non, depende do filósofo que lle preguntes. A ver, xusto comecei o directo dicindo que eu gustaría ter dito que estiven de retiro espiritual, pero estiven de retiro material. Hai que estar presente no material, non é todo vivir nos mundos de Yuppie, nin solo ocuparse do ideal ou do espiritual ou do filosófico, porque hai que poñer comida na mesa e hai que pagar facturas. Hai que vivir neste mundo que toca. Entonces, tamén hai que relacionarse cos demais. E aí entran as paixóns tamén. E tamén hai que vivilas, porque tamén nos dan aprendizaxes. O que pasa é que a ninguén nos gustan estes aprendizaxes porque normalmente son a base de hostias e non a base de caricias, verdade? Entón, xusto, xa que falas de paixóns, xusto antes do verán e despois rematei así en horas libres, tiren a ler Diario de un seductor. Sabes que eu sempre acabo falando das miñas lecturas máis recentes. É un libro terrible por algunhas partes, é un libro, Dios mío, que collería a Kierkegaard e daríalle unha somanta de hostias,
Pero por outro lado, tamén ten razón. Tens que dar que dir. Cal é a filosofía dele? máis alá do superficial do libro, o que el ven a decir é que el controla ou tomou control coa idade dos xogos amorosos ou das súas paixóns. En tal momento, no momento no que escribe, xa non se deixa guiar polas paixóns como cando era adolescente e parecía un barco á deriva, donde a carne tomaba o control, e que agora disfruta o máis porque se ve a sí mesmo como espectador nese teatro de conquista das mozas. Entonces, son as paixóns tamén distraccións mundanas? Pois depende. Seres como Kierkegaard pode ser unha distracción que ti controlas para levar un aprendizaxe, que é máis ou menos o que di no libro. Se non, seres un barco, se te deixas dominar por elas, pois converteste nun barco á deriva. Pero aí xa entramos en que se somos seres emocionais que nos deixamos guiar polas emocións, e iso é malo, ou somos seres puramente racionais que queremos que podemos controlar as emocións. E aí disociamos, por exemplo. É complicado. Non sei por que me puxen a falar disso, que eu de psicología nin idea, pero bueno, do pouco que sei, creo que podo dicir iso. Quero aportarche un parágrafo dun libro que estou lendo. Vale, aporta. Pero non debería ser un parágrafo escollido. Tiña que ser un parágrafo... Ai, Dios, que fixen. Rapsodia 4, non apuntei a... Onde está? Aquí. Rapsodia 4, verso 220. Mandeiche foto por chat de Insta. Eu teño o meu propio sistema. Vale, vamos a ler o teu parágrafo. Para explicar la relación que recomendaban tener con nuestro destino, los estoicos... ¡Oh! ¡Ya me metiches a los estoicos por lo medio! Bueno, vale. Los estoicos usaban la analogía de un perro atado a una carreta. La carreta estaba guiada por animales mucho más fuertes que él, por lo que el perro tenía dos únicas opciones. Caminar junto al carro y aprovechar la longitud de su correa para ir explorando todo aquello a su paso, resistirse al avance del carro clavando sus patas en el suelo. En ambos casos el perro llegará al mismo destino, pero la experiencia del viaje será muy distinta. Si elige la primera opción, pasará un tiempo agradable y tranquilo, disfrutando incluso del camino. En el segundo caso, sufrirá dolor y frustración. En nuestra mano está la decisión. Debaixo do parágrafo hai unha frase de Séneca que di: el destino guía a quien lo acepta y arrastra a quien lo rechaza. Moi ben. Por qué están cómodos os estoicos? Pero que faz? Por que lees iso? Non leas esas... No, que estás lendo? Que libro é ese? Non leas iso. Non leas libros que falan de estoicos. Lee libros de estoicos. Invictus. Ay, Dios. Invicto, de Marcos Vázquez. Non leas eso.
non leas eso, se queredes ler estoicismo, se queredes ser estoicos, lede a Marco Aurelio e lede a Séneca. Non leades o que contan outros sobre Marco Aurelio ou sobre Séneca, porque podedes ir aos libros orixinais e non son para nada difícil de entender. Lede directamente aos estoicos. Lede directamente aos estoicos. Non leades refritos. Volvo a repetir, non leades refritos. Non é verdade? É unha cousa que me... Estou derivando, Estadesme derivando. Hai que ir á fonte que hai auga máis fresca. Exactamente. É que, de feito, Séneca é bastante fácil, Marco Aurelio tampouco é moi complicado de entender, quero dicir, se queredes, se vos mola o estoicismo e necesitades unha axuda estoica, podedes ir directamente a conversar con eles e non pasar por ningún destes que fan libros de como ser el hombre estoico del siglo XXI e esas cousas. Sen ánimo de ofender, non te sintas ofendido, Blanco Loureiro. Non te sintas ofendido, pero eu sempre son máis fan de se podes ir á fonte e podes entender ben, pois directamente. É algo que me fastidia e agora vamos a coller as cartas e vamos a seguir con este directo bibliomántico cartomántico. De algo que me fastidia, porque a min deume por ler filosofía. Bueno, filósofos, non quero dicir que entenda todo, vale? Pero ando por aí fedellando moito. Ás veces vas a buscar un autor e atopas moitos máis libros de Entendiendo el pensamiento de Kierkegaard ou Comprender a Kant, e igual non atopas os libros de Kierkegaard ou Kant, porque están descatalogados ou porque costan unha millonada ou porque xusto o que queres que é o libro raro, non o libro máis famoso. Tú querías outra cousa de outro libro, non está editado. Jolín, fastídiame, porque se pode publicar a fonte directa, o libro directo, por que teño que pasar eu polo que diga outro señor? Outro señor está dando a súa interpretación. E ao mellor, bueno, se che van a contar ben o contexto cultural no que se dá ese pensamento, ben, pero outras veces non. Entonces, para iso vai mellor directamente á fonte. Pasoume preparando unhas conferencias sobre Hannah Arendt. Claro, atopaba moitísimo de Comprendiendo a Hannah. Digo, non quero ler os libros. Non quero que me explique naide, quero eu enfrontarme a ela. Despois, se non entendo, busco axuda, pero non do revés. Ir á fonte sempre. Porque me interesa a visión dese señor, non estudiar filosofía. Vale, pero é que ese señor está che dando a visión dunhos señores que eran os estoicos. Entón, ti, se lees a Séneca ou Marco Aurelio, tes a visión dos propios estoicos directa. Non é estudiar filosofía ler a Séneca. É ver a visión do mundo de Séneca a través do seu escrito. Non estudias filosofía por ler o escrito dun filósofo. Non é así. Pero tes de primeira man a súa visión, que é o interesante. Non sei se me explico. Bueno, en fin, imos a pasar á parte cartomántica deste directo e, polo tanto, aquí vou a sacar o Lenormand a ver que enerxías podemos atopar este setembro, o oráculo de Kuan Yin, e despois podedes facer consultas, vale?
fatura mental, non volver a enseñarte que leame. Non pasa nada, que eu tamén teño lido libros deses, pero faime gracia porque está moi de moda por todas as redes sociais o de como ser un estoico, o que sei, pois como ser un filósofo hedonista ou como ser un cínico, por que están de moda os estoicos? E por que hai tanta xente escribindo sobre como ser estoico cando podes ir directamente á fonte e atoparte en conversa mental con Séneca? Se o divertido, non é estudiar filosofía. Está máis de moda os cínicos. A culpa dos influencers. En fin, Lenormand, vale. A ver qué nos di este bonito oráculo. Lenormand é un futbolista do Atlético de Madrid. Setembro, que nos traerá setembro. Bueno. Tráenos a torre e o oso. Reflexa moito, non? Así, tedes que verlo, porque este oráculo é bonitísimo. Entonces, esta torre, a diferencia dos outros da torre nos tarots tipo Marsella ou tipo Radiant, é dicir, os de tradición de tarot, porque isto non é un tarot, que é un oráculo. Esta torre significa reclusión. Non é a torre catastrófica de Marsella. Significa máis ben replegarse sobre sí e recollerse. E temos o oso, que significa forza. Sería como o equivalente da carta da forza. Entón, sí, no sentido, no marco da lectura xeral que levamos, eu interpretaría hoy neste marco de lectura como un replegarse sobre sí para coller fólogos. Están tomando un pelo de té, aunque non saiba Melody. Así que vale, bueno, pareceme ben. Torre 19 e oso 15. Eu non son moito de numeroloxía, é unha das cousas que me gusta con este oráculo. máis ou menos o significado sería ese. E por último, vamos a sacar un consello do pequeno oráculo de Kuan Yin. Sabedes que me gusta moito. Para ver como temos que enfrontar este tema. E Kuan Yin dinos prosperidade. Cando me comunicas as túas dúbidas, apoio o teu benestar material para que poidas adicar as túas enerxías á túa viaxe espiritual. Pide a miña axuda e as miñas bendicións transformarán o teu mundo. Ui, enfócate. Bueno, pois saliu-nos a prosperidade. Está ben. É que coa analoxía dos campos, nestos tempos, onde xa non hai moito traballo no campo, só hai que esperar a colleita, un pouco de calma, pois esta calma que precede a colleita, a prosperidade. Ese momento de descanso entre todo traballado e o recoller os froitos. Sí.
paréceme que sí, está no correcto. Non sei se alguén que está no chat me pode axudar, pero vou deixar esta pregunta que leva meses rondándome pola cabeza, pero eu non sei por onde comezar a instruirme sobre o tema. E é que, claro, que vedes que eu fixen agora estas analoxías da agricultura, a pesar de que a nosa sociedade é moi agrícola, xa non é. Somos tantos, alguén saberá. Bueno, eu deixei aquí por se alguén me escoita así no futuro en diferido. Sempre que se fala dos calendarios agrícolas, porque agora vai vir tamén esta tempada na que todos os antropólogos e todos os historiadores van a poñer a falar que se o San Maín, que se o San Martiño, que se as ánimas e van e veñen e tal, porque o calendario significa que as ánimas se iban e non sei que historias. Historias moi complexas para contar agora en directo. E claro, por exemplo, os calendarios medievais que atopamos nas catedrais, non, sempre dicimos que, claro, son os calendarios dos traballos, pero non dos traballos diarios, non, condensados, é un esquema. Non son calquer traballo os que aparecen nos calendarios, senón aqueles vencellados ao pan e ao viño, que son as especias centrais na Eucaristía. Os calendarios medievais céntranse no pan e no viño. Claro que é moi importante na alimentación, pero había moitos outros cultivos e moitas outras actividades. E a do téxtil é unha das que máis ocupaba tempo nas vidas. Non só cultivar para comer, senón tamén cultivar para vestir. Entón, o cultivo do liño, do cáñamo, a rapar as ovellas para o téxtil. Moi poucas veces, cando se fala dos calendarios e das labores agrícolas, se repara nas labores do téxtil. Por exemplo, as panateneas, as festas que se facían en honor da deusa Atenea, ofrecíaselle un peplo. É dicir, non estaban vencelladas as labores técnicas, entre elas a do téxtil, porque o téxtil non só servía para vestir, senón que tamén servía para as velas dos barcos das naos gregas. Por exemplo, era unha actividade importantísima na vida da xente. Hoxe en día non nos decatamos, pero o téxtil era moi importante. Sin embargo, non o vexo eu reflexado nos estudios dos calendarios, non aparece, non sei por onde, non sei se hai estudios sobre iso. Quero que sacádeme desa dúbida, nin corróeme esa dúbida por dentro. Nalgún sitio tivo que quedar algo reflexado sobre iso, porque era moi importante. Ou igual, bueno, era unha cousa tan cotiá, que a ninguén lle parecía extraordinaria. Pode ser. Bueno, a partir de agora podedes facer consultas. Sacovos o Lenormand, ou se queredes sacovos o Radiant, vou me atrever co Radiant, e se non, pois fechamos directo. Se queredes consultar algo, aproveitade estes minutiños, estes 10 minutiños antes de que se complete unha hora de directo. Eu quero saber como me vai ir no amor no outono, a ver se hai colleita ou non. Vale, por amor, sí que o oráculo Lenormand é o que hai que utilizar, porque estas cartas usábanas
porque eu sempre me imagino isto, con este oráculo, que utilizábanse moito como iniciadoras de conversación. Entón, cando estaban as señoras aí nos salóns, mira, apareceu Tais. Boas noites, Tais. Nos salóns franceses, os saloniers, sabes? Cando había estas reunións así culturetas, pois houve unha moda que era moito de facer consultas nas cartas. Entón, estas cartas son moito así de cousas de amor, porque era o que máis conversación daba as señoras chismosas. E os cabaleiros, que tamén estes xogos molaban moito os cabaleiros. Ás veces, non sei por que, teño a sensación ás veces que a xente antes era moito máis divertida que somos agora. Si, xa te lintais, non te preocupes. Bueno, a ver, voume centrar, que esbardalleis entón son aquí co do Lenormand, hasta contei seguro 4 tonterías. En fin. Que interesante. A pregunta é que Blanco Loureiro quere saber como lle vai ir no amor en outono. Así que o Lenormand contestou na seguinte secuencia: a lúa e o sol. En xeral, o sol é unha resposta positiva, é un sí, vai haber algo amoroso, pero tes a lúa por diante. A lúa neste oráculo viría a significar inspiración, intuición, a túa parte máis espiritual. E o sol pois, xa é a consecución do material, do triunfo, da prosperidade, de conseguir aquelo, ou ver con máis claridade aquilo que queres. Non podo evitar proxectar certas cousas que sei, porque ti xa nos comentaches algunhas cousas nestes directos. Entonces eu diría máis simplemente que despois da noite sempre ven o día e que vas a comezar a ver a luz do amencer. Que as túas necesidades de amor van a empezar a ser satisfeitas. Vas a empezar a recibir certo calor e certo cariño que podes chegar a plenitude do sol de mediodía. Que te parece? Bueno, eu diría que sí, non podo evitar proxectar certas cousas que sei aí. Despois da noite sempre ven o día, isto é moi fácil, para iso non necesitas unha tarotista que te diga. La Loureiro, bien. Bueno, eso, non necesitas unha tarotista que te diga, tamén te digo, intenta conectar coa túa parte máis intimista, ir un pouco cara dentro, buscar certa paz, ese sosego da noite, cando todo queda en calma, que todo está escuro pero non che dá medo, estás en paz, estás tranquilo, cando paran todos os sons, tanto ao atardecer como antes do amencer, esta calma previa a que aparezan os primeiros raios de sol, intenta buscar iso e comezará a vir o amencer, vale? Alguén máis quere facer unha consulta? Que poética está quedando. Sí, é isto que non teño a antena moi conectada. É dicir, cando digo da antena conectada, refírome a que isto é algo que debera ter dito na introducción do principio, que me quedou tan mal, non sei se se entendeu. Non sempre, o sea, non estamos sempre no mesmo estado de ánimo, iso xa o sabedes, non? Non sempre estades no mesmo estado de ánimo. Entonces, para facer unha boa interpretación, tens que estar
como digo eu de coña, coa antena conectada, ou como din en certas escolas esotéricas, pois sí, conectada á Terra, ou simplemente inspirada, ou nun momento así como de introspección. En ese momento de calma, donde sintes que tes claridade mental e estás en repouso e non tes ningún tipo de ruido mental nin de perturbación, estás só centrada niso. Pues así é como hai que estar. Entonces, hai momentos no mes, hai momentos na semana e hai momentos no día no que se ten este tipo de enerxía máis correcta para poder interpretar ben. O mismo tipo de enerxía que tens que ter cando estás facendo un traballo creativo e necesitas diseñar ou escribir. Eu que sempre digo que quixera ser escritora, teño que cambiar esa frase. Eu son escritora, que pasa que ainda non o materialicei, pero son, non? Pues hai un momento no que sí que é a inspiración total, na que as cousas flúen. Non quere decir que estés conectada con algo superior ou que recibas información externa ou algo así. Simplemente, pues, todo ese ruido mundano que temos tantas veces ao día, pois non está. Pois estás ti contigo mesma, as cartas, o debuxo que estés facendo, o tecido que estés tecendo, o ganchillo que estés facendo, o que sexa. É ese estado de ánimo o que necesitas. Non podes baixarte do metro, ir ao súper, facer unha cola, vir todo estresado, subirte ao metro, chegar á casa e pretender estar inspirado. Isto é imposible. Es que regular esa enerxía. Vale, escrito. Pásanos a moita xente, sí. Para ir a donde os gatos. Sí, eso tamén me pasa, eu son millonaria. Non vamos a caer niso de facer as afirmacións. Pero sí que teñen certo sentido. E eses que dicen que conseguiu todo facendo afirmacións, vale, non vas chegar a millonario, iso non serve. Pero, por exemplo, é o que me pasa a min. Sempre digo que quixera ser, en realidade son, porque non hai nada que me impida non selo. Sono. La sale dos nosos corpos. Entonces, unha vez que eu o crea, poderei executar, pero mentras tanto non o creo, pois non o fago. É unha pálida mental isto que acabo de decir, pero sei que me comprendedes. Como, gustaríame facer estas cousas de tear, me decía eu antes. Hasta o día que dixen, pois vou probar a facer. E saiu, me digo, pois mola, pois compro o tear. Nunca o faz, nunca te crees que o és, pois non o faz. Está fácil como iso. Bueno, alguén quere facer algunha consulta ou algunha pregunta? Isto tamén é de apreciar, Primeira cartomante, bibliomante nas redes en galego. Isto é unha cousa... é unha cousa que se valora moi pouco. Valórase moi pouco. Senón, bueno, podemos, se queredes quedar un pouco máis por aquí, se queredes facer consultas, facer consultas. Mentras tanto, eu vou contar unha cousa. Porque tamén vos teño que poñer ao día deste verán. Este verán foi de tolos para min. Non vos vou contar. Se atopo o Mornautón, invítote a algo. Pediría o resumo, pero non chegou tarde, así que... No, pero o resumo xa un colgo mañá en Facebook, que sabes que sempre
escribo fago a interpretación por escrito tamén. Entonces, lembro vos podedes buscarme en Facebook, aí ides ter a bibliomancia, cartomancia explicada. Non sei se abrir un apartado no blog, igual comezaba a colgalo no blog, sería máis mellor. Moi ben melodía escritora, dicindo máis mellor. Bueno, pero agora sí, vou compartir esta anécdota. Pasoume, este verán foi de tolos antes de comezar a traballar, e durante, despois tamén, moitas aprendizaxes e moitas cousas divertidas, a verdade. Así que síntome moi agradecida deses 2 meses, a un nivel que ninguén pode imaginar, e tampouco penso explicar. Non vou contarvos todas as miñas intimidades, pero sí que me apetecía dicilo en voz alta. Incluso bichos reptilianos, sí, é que pasou de todo, pero unha das cousas que me pasou ides flipar, ides caer de cu. Unha das cousas que me pasou nada máis comezar, comecei a traballar, resulta que contáctame alguén polas redes. Xa me contactara antes outra persoa para ver, contactaronme dunha cadena de televisión, vale? E uns meses antes xa me contactaran doutra cadea de televisión. A primeira foi a TVG e a segunda foi Telecinco. E quenes me contactaron de Telecinco eran os redactores de El Diario de Jorge. Sí, de Jorge Javier Vázquez. Sí, El Diario de Jorge. A que estades flipando. Pois eu tamén flipei. Resulta que estaban buscando persoas que se definiran como visitadores de cementerios. Entonces, como se fai hoxe a labor periodística? Pois os tíos empezaron a buscar por internet e atoparon o grupo de Necroturismo España. E os administradores de Necroturismo España, entre os nomes que lles deron para contactar, deronlles o meu, vale? Porque me coñecen. Sí, resulta que eu comecei a traballar en esa semana e eles querían gravar a semana seguinte. Entón eu dixenlles que non. Renunciei a ser famosa por servir cafés. En realidade, a verdade verdadeira é que non me molou o rollo. Se me molara o rollo, podía pensalo. Pero é que eles non buscaban a profesionais. É dicir, querían frikis. Querían que lles aportaras un punto friki. Eu, mira que lle intentei explicar á señora, que era unha señora ademais, que non hai tantos frikis no necroturismo como se poida pensar. Non son os góticos frikis, sabes? Que algún haberá, pero non é así. A maioría dos que lles mola estar en grupos onde se comparten fotos de cemiterios, onde se fala de arte funeraria e todo iso, a maioría pois son historiadores, fotógrafos, antropólogos, ou senón, bueno, pois xente que ten afición por iso, pero non é unha afición necrófila, vale? Simplemente aprecia ese tipo de manifestación cultural, non é nada raro, molalles as historias que hai, de que pois que esta parella morreu na luna de mel no Titanic, e que se a outra era caberteira, e que se Goya amante e a muller están soterrados no mesmo panteón, ou moi preto, eses rollos tamén. Hai xente que lle mola ese rollos, como, bueno,
pois do estilo de Nieves con Costina, por exemplo, non? Eu intentei explicarlle á señora que, mira, que non hai frikis, eu non te podo dar contactos así porque sintoi moito, pero que a maioría que eu coñezo pois son historiadores, guías turísticos, é que incluso aunque me digas, bueno, amantes do paranormal, que nin siquiera creo que encaixarían nese perfil que estaban buscando. Un problema cos góticos. Ningún muller que tamén son algo gótica. Se aceptases tiñas clip friki viral. Sí, é que é outro dos perigos aos que enfrontarte. Porque, bueno, es un así moi metepatas cando me poño nervioso. E pasou o mesmo un pouco cos da TVG. Pero, bueno, porque os da TVG era po programa este polas tardes e aí, pois, buscan xente que vai a facer algo. Entonces, pois, que se un fai instrumentos con pallas e vieiteiros, e outra que se fai conservas, e outra que se fai non sei que, non sei canta, e o plan é, chica, eu xa che podo falar de cemiterios e de cousas frikis, iba a decir de cousas frikis, porque eu mesma teño interiorizado. Ai, Dios mío, que problemas mentales teño. En fin. Entón, ao final, pois, os da TVG pois, tamén non falaron comigo, dixeronme, podías botar aí as cartas. E eu plan de, no, señora, que eu non son tarotista, non quero ofender a ningún cartomante, era o que me faltaba salir pola televisión ofendendo a todo un gremio. No, eu son historiadora da arte, especialista, daquela maneira, da arte funeraria. A min deixádeme de eu falemos desas cousas que non fago máis. Sí, podía facer cintas, pero que non sei, non me parecía moi espectacular ir cotear. Pero bueno, que ao que iba, que me parece mal, porque nas televisións están buscando, cando queren tratar este tema, están buscando perfiles, pois iso, sempre dende a friqueza, dende a risa ou dende o curioso, e, sen embargo, pois, perfiles profesionais poucas veces buscan. E deberían ter aproveitado a oportunidade porque, jolín, xa vos digo, os de Telecinco contactaron con estes do grupo de Necroturismo España e eu, pola miña parte, non quixen participar e non puiden, pero dinlles nomes de persoas que están moi ben formadas e que traballan académicamente no tema. Entonces, non o buscan porque, claro, non eres un produto televisivo. O sea, é unha tristeza porque non aportan contido de calidade e podían. Por iso a televisión está morrendo e por iso cada vez máis xente busca a información en redes sociais, en YouTube, que é así, moitas veces criticas eso de informarse a través de YouTube ou aprender a través de YouTube, pero que en YouTube tes tanto o friki moi friki como o académico que sube as súas conferencias, entonces se podes aproveitar de ver as conferencias de persoas que están traballando sobre o tema, pois aproveita, non? Só hai que saber filtrar a información. Sabedes a onde vou? Bueno, total, que perdín de ser famosa. Eu sempre cagando. Esta é a anécdota preverán, pois non sei, en outono non sei. Pero bueno, levo tantos anos non sei, ao final sempre estou facendo chistes sobre o que conto porque non me tomo en serio a mí mesma.
non me poño en plan académico, porque total, igual. Mira que non publicar as cousas de historia, a xente só se queda con que uso as cartas do tarot. Digo, pois iso é desde hai 2 anos ou así, pero a xente quedase coa cousa máis, coa movida máis tal. Sabedes o que quero decir? Bueno, a ver, tedes consultas? Facemos unha última consulta, alguén quere saber algo? Ou pechamos directo despois de que vos contara esta fricada? É que o tema do arte funerario é un tema de nicho, guiño, guiño. Pois sí, e además que xa o teño moi... Total, xa o teño moi abandonado. Derivei a outros temas que me molan máis, sinceramente, tamén. Ao final, unha das cousas que raya al estudiar arte é que estás estudiando, é como estudiar filosofía. Estás estudiando o que fixeron outros e ti non o estás facendo. Entón, chega un momento no que te emborrachas e frustraste. Dices, estás todo o tempo sobre o pensamento de outros e ti donde creas o teu pensamento? Ou estás todo o tempo sobre a arte de outros? Ti onde estás creando a túa arte? Por que preocuparse tanto polo de outros se non sacas un beneficio propio? Polo menos que sexa algo que te aupe no teu, non? Porque senón a min pareceme que é como... é materialista, é como quedarse no superficial, realmente superficial, é como, pois, quen só fala de marcas de bolsos, zapatos de roupa e moda que nos parece superficial, pois o mesmo, aunque sexa do século XVIII, se non che aporta algo máis, e non te leva un pouco máis alá, entón, a min moléstame, chega un punto no que me molesta. É unha cousa moi difícil de explicar. Bueno, xa temos aí un voto, que foi iso? Queres un consello de Quan Yin? Vale. Bueno, momentos frikis e raros deste ano, pois este bot que acaba de entrar ten que ser, non sei, gramática pouca. Anda, mira, outro bot. Esta saltou directamente da baralla, así que deduzo que para ti tais di refuxio. Toma refuxio na miña gracia, flúe constantemente do meu corazón ao teu, iluminarate. Todas as cousas son máis manexables cando te inclinas cara a min. Deixa que o teu camiño sexa máis fácil. Pero, ¿qué está pasando en este chat? ¿En serio? Hay alguien utilizando un traductor de Google, está saliendo mal, creo. Suena totalmente eso. Madre mía, cómo está el mundo. Bueno, isto creo que é todo por hoxe. Vamos a facer resumo para tais, para non deixala moi con ganas, para non deixala con ganas. Non me saen as palabras como quero. Non vedes que non sirvo para salir na televisión. Non sirvo, porque iba a decir todo ao revés. Bueno, a palabra, sí, ao resumo das prediccións para este setembro é o seguinte. A palabra clave, segundo o diccionario, é folgar. Folgar.
A Biblia falounos da expulsión dos vendedores no templo. E a Ilíada falounos tamén da importancia de curar e sanar antes de volver á loita, non? Mentras se ocupaban de curar a Menelao, tiveron que sair outra vez ao combate. Lo importante aquí é Menelao, que estaba aí en repouso e curación. E despois, o oráculo Lenormand di que temos a torre, temos o oso. A reclusión na torre é o momento de encerrarse en si mesmo, tomar un descanso e fortalecerse. E para rematar, Kuan Yin falounos de prosperidade, o momento de descanso entre o traballo e a recolleita dos froitos. E hai que desfrutar. Esa é a visión xeral deste mes de setembro. Boa noite, Blanco Loureiro. Que te parece, Tais? Sabedes que vamos a preguntar e con isto xa pecho directo. Vamos a preguntarlle se me van volver chamallos de Telecinco. Pois moi de setembro, sí, a que sí. E isto que non completo, como non teño nin idea de astroloxía, non podo completar coa astroloxía, pero agora mesmo setembro é un momento interesante, polo que estive vendo por aí. Bueno, xa sabedes que está o rollo este de Plutón. Plutón astrolóxicamente síguese considerando planeta. Como se descubriu recentemente, non se sabe moito da súa actividade nas casas zodiacais, pero está cambiando de Capricornio a Acuario. E agora está retrógrado Capricornio e cara a final de mes pasa xa directamente a Acuario. Entonces, é interesante por iso, porque está todo o mundo falando diso e eu como ando por aí plan de, pero Plutón, ¿dónde está? Que fai? Por que vai para atrás? E Mercurio e esas cousas, pero non me entero. Que se, no, porque ahora é que non me entero. En serio. Por favor, que alguén escriba un manual de astroloxía para dummies, porque eu máis que o intento e non o entendo. Que se o Sol en Capricornio e a Luna en non sei que, entonces o primeiro decanato e o terceiro e o Lilith e o nodo norte e non sei canto e o Plutón paseándose por aí dando por saco e Saturno facendo as súas cousas de Saturno. Non entendo. Bueno, para finalizar, máis ben, a pregunta era se me iba a volver chamalos de Telecinco. Pero creo que aquí hai un fallo no Lenormand, porque está me lendo o futuro en xeral, eu creo, ou algo así, porque isto é moita contundencia. Isto é un sí, claro, pero un sí a que? Esta carta normalmente significa novo membro na familia. Vale, a cegoña, todo o mundo sabemos a que a asociamos, pero normalmente podería ser pues, un primo que ven de lonxe tamén. Ou tamén noticias que chegan, algo que chega, que é bo e positivo. Eso normalmente ten que ver coa familia. E aquí pois tes unha carta. Noticias. Que tipo de noticias? Pois eu diría que eso, positivas. Non sei, vou sacar outras dos cartas. Verdad? Subo unha petición que alguén explica a astroloxía como co inglés, que empece polo verbo to be. Exacto. A ver. Ui. Non sei. Agora saíron os páxaros. Normalmente significan cuchicheos. Cuchicheos. Isto significan reunións sociais. O sea, cuidado cos cotilleos que andan polo pobo.
cuidado con iso. Sí que vai haber noticias positivas e non deixarse guiar por eses cotilleos ou polas malas faladuras. Non terás un primo lonxano, non te decir? No. Bueno, espero que no. A ver se vou ser prima de Jorge Javier, imagínate. Bueno, miña xente, sí que é hora de pechar o directo. Foi moi divertido estar aquí con vos hoxe. Antes de rematar, iso, mañá tedes a interpretación por escrito no meu Facebook. Pode que o suba ao blog. Tamén vos digo que non sei como vou a retomar os directos, que quero facelos regulares, pero non sei de que tipo, porque vamos a deixar o... Sí, novas datas, igual novas datas no, pero novo formato, porque eu non acabo de sentirme cómoda co informativo ás bravas. Igual fago un vídeo para explicárvolo. Non acabo de sentirme cómoda co informativo ás bravas. Non estou cómoda, non sei por qué, pero non é o meu rollo. Sei que é moi divertido, que esbardallamos moito, que botamos moitas risas, que ás veces é interesante, que aprendimos que hai árbores que brillan na escuridade, pero é que non acabo de sentirme cómoda, non sei por qué. É como... Teño a mesma sensación como a que tiven ao principio deste directo, que eu intentaba explicar ao longo deste directo. Creo que intentei explicar cousas que son moi complexas, que ata a min escápanseme, frustraseme, porque sei que xente que o pode facer moito mellor. Rayome a min mesma mentras estou falando e non sigo o fío. Entonces, non sei que facer, porque iso é algo que me pasa moitísimo no informativo ás bravas, porque non quero ofender a naide, porque comome moitísimo a cabeza. Entonces non sei que volta darlle, non sei que facer. Faremos os simbolicores, pero un pouco máis adiante, xa metidos no inverno retomarei o dos simbolicores. Mentras tanto, setembro, outubro, non sei como vou facer. Admito suxerencias. Sí, vamos a experimentar, vamos buscar distintas formas e atopar o sitio no que este eu máis cómoda. Obviamente, eu, por exemplo, estou moi cómoda nos luns de tea cando os fago na Lobeira. Estou comodísima explicando esas cousas de historia. E o mellor é o que debería facer. Non sei, aproveitar as lecturas que levo ou as fricadas que me aparecen por aí nos libros medievais ou cousas así. Aí síntome máis cómoda, son máis eu. Non sei. A ver, foi moi divertido facer os informativos ás bravas, pero claro, tiña tamén unha compañía que é unha chispa. E si eu con complementación así funciona moi ben, pero eu soa pois non acabo de atopar exactamente o meu estilo. Ás veces digo, bueno, é que o formato directo non é un formato para mí. Eu, como dixen neste directo, son escritora mala, pésima, pero sempre fun así máis cómoda polo mundo. Escribo mellor. O sea, sinto que estou máis libre, me expreso mellor cando estou escribindo, tamén porque dache a calma de pensar. Nos directos non. Entonces, tampouco vou decir que eu son lenta pensando, que non é iso. Pero bueno, xa me entendedes. Hai xente que ten moita carisma, moita labia e que funciona moi ben en directo, e hai xente que non funciona non tan ben. E xa está. Eu son team tímidos e team tímidos
A improvisación non o levamos ben. O informativo ás bravas era moi improvisado, estivo moi divertido porque é un exercicio e obrigaste, pero non digo que non acaba de cadrar coa miña personalidade del todo. Entonces, teño que buscar outro enfoque para poder seguir facendo directos. Está claro que os simbolicores van a funcionar, só teño que estructuralos, teño cousas por aí que comentar, temos que analizar a película de Hitchcock que nos quedou no aire, por exemplo. Sí, hai cousas para facer. Pero bueno, un pouco tamén me podo ir adaptando aos vosos gustos, xa veremos. En fin, serafines. En fin, serafín. Imos pechar directo. Moitas gracias por estar aquí, moitas gracias por aturarme, moitas gracias por facer as vosas consultas. Vémonos en próximos directos. Lembrades seguirme en Facebook, en Twitter, en Instagram, porque aí vou vos informar de cando faga directo. Bueno, que hoxe en Instagram foise unha pinza e non informei, pero bueno, vos andade, vémonos polas redes e seguro que vos ides enterar. Non vos preocupedes. Bo descanso.